unha nova emisión de Citius Altius Fortius. Hoxe atopámonos nas pistas de Josefina Salgado en Ourense, onde se está a celebrar o Campeonato de España de División de Honra, na que participan dois equipos galegos, la Gimnástica de Pontevedra e Ourense Academia Postal. No programa de hoxe faremos un resume desta competición entre outros contidos. E sen máis, damos pasos titulares. Marcas destacadas no Memorial Gregorio Pérez Rivera celebrado en Lugo. A Sociedade Gimnástica de Pontevedra logra un gran triunfo no cuadrangular da Liga Nacional de Honra Masculina. Ourense Academia Postal loitará pola permanencia na categoría. Víctor Gallego bate o récord autonómico absoluto no lanzamento de peso. O atletismo femenino celta loitará polo ascenso á División de Honra, Ourense Academia Postal pola permanencia. O Ría de Ferrol Concepción Arenal deberá esperar ao seguinte encontro para seguir un ano máis na División de Honra, mentres que o Real Club Celta Atletismo buscará o ascenso á División de Honra. Lorena Loace seleccionada para tomar parte na Copa de Europa de marcha. A delegación da Federación Galega de Atletismo Lugo organizou o pasado 30 de abril o Memorial Gregorio Pérez Rivera, no estadio que ten o mesmo nome. Con esta edición, a número 34, o atletismo galego volve a homenaxear a un dos seus personaxes históricos máis importantes e que no seu momento dinamizou e promocionou este deporte de xeito excepcional. Foi un brillante adestrador, en especial no sector de lanzamentos, artífice da formación de grandes atletas, campeóns e plumarquistas de España, entre eles o primeiro e único olímpico galego no lanzamento de martelo, José Luis Martínez. Por primeira vez cambiouse a data da competición, que tradicionalmente organizábase en outubro. A modificación foi positiva, xa que houve unha ampla participación. Tamén a climatoloxía foi propicia cara a consecución de boas marcas. Destacar a primeira intervención da tempada no lanzamento de xavelina do lucense José Manuel Vila, fichado no Club Playas de Castellón e actual subcampeón de España absoluto. Lanzou o artefacto por enriba dos 65 metros, permitindolle acadar sensacións para as vindeiras citas. O atleta comentaba as súas impresións tras rematar a proba. Bueno, hoy ha sido el día de comienzo de la temporada. Y bueno, la prueba la teníamos pensada pues como un test para ver cómo estábamos entrenando, evidentemente no la hemos preparado y la hemos utilizado como un entrenamiento para cumplir unos objetivos técnicos y bueno, la verdad, hoy sinceramente los objetivos técnicos que teníamos que cumplir no los hemos cumplido, pero también hay cosas positivas y yo creo que este año va a ser un gran año para nosotros porque estamos trabajando en la línea, estamos muy contentos pese a que hoy no ha sido un día excelente, pero bueno, es una alegría comenzar pues aquí en Lugo y disfrutar un poquito el atletismo, ver a los chavales y bueno, pues nada, para adelante. Más adelante vamos a ver qué es lo que pasa y yo creo que el resultado va a salir porque estamos trabajando bien. Outra actuación destacada foi na proba de 200 metros a cargo de Rodrigo Avellaneda, do Atletismo Coruña Comarca, que acadaba a victoria cunha marca de 21.93. Representa o mellor resisto galego absoluto da tempada, e mínima para o Campeonato de España Júnior. Tras esta carreira, o xoven velocista xa forma parte dese selecto grupo de atletas galegos que baixaron da barreira dos 22 segundos. Bueno, pues estoy muy feliz, contento de haber conseguido bajar a 22. Era uno de los objetivos que había planteado esa temporada que por suerte conseguí. Y bueno, ahora a intentar seguir bajando la marca, si se puede, y espero que sí. Y nada, seguir entrenando y corriendo lo más rápido que pueda esta temporada. No triplo salto femenino, o triunfo foi para Marta Lolo, do Coruña Comarca, con 11,51 metros. Tamén a súa mellor marca da tempada é mínima para o Campeonato de España Xuvenil.
Tamén Patricia Carballo, do atletismo Coruña Comarca, realizou un bo resisto nos 100 metros, con 12,76, tendo conta o forte vento que tiñan contra, de 2,5 metros por segundo. Asemade, boa carreira dos 400 metros e triunfo para Juanjo do Río, do Lucus Caixa Rural Galega, cunha marca de 51,60, mínima para o Campeonato de España Xuvenil. Nun momento da xornada, as autoridades presentes entregaron un ramo de flores aos familiares de don Gregorio Pérez, cardando previamente un minuto de silencio pola súa memoria. O pasado 30 de abril, os equipos masculinos da Sociedade Ginástica de Pontevedra e o Ourense Atletismo Academia Postal participaron no cuadrangular da primeira xornada de Liga Nacional de División de Honra, celebrada nas pistas Sonensans de Monterrey, no concello de Pereiro de Aguiar. Tamén competiron a Agrupación Deportiva Maratón de Madrid e o Grupo Atletismo Navarra. Os dous primeiros equipos clasificados do encontro, aparte de asegurarse a permanencia na categoría, terán a opción de loitar polo título nacional. Pero aqueles clubs que non obteñan estas prazas deberán esperar a seguinte xornada para afianzar a súa pertenza á División de Honra e intentar evitar o descenso. A xornada disputouse cunha boa climatoloxía, a pesar da ameaza de choiva indicada con antelación. Xa dende as primeiras probas da tarde, evidenciouse unha forte loita entre a Agrupación Deportiva Maratón e a Sociedade Ginástica de Pontevedra. Con todo, tamén a Academia Postal comezou ben as súas actuacións, coa vitoria nos 400 metros valos de Ignacio Sarmiento, cun tempo lixeiramente superior aos 53 segundos. Pero o maratón respondía cunha gran actuación do plumarquista galego de Martelo, Isaac Vicente, fichado no club madrileño, que gañou con autoridade a proba, cunha gran marca de 67,13 metros. Sí, moi ben, moi contento, foi a segunda mellor marca da tempada, con esa marca conseguiu o primer posto, e, bueno, o que se trata é cumprir co club, e o fixemos moi ben, tanto eu como o meu compañero, fixemos doblete, primeiro e segundo, estamos moi contentos. Pola súa banda, a Sociedade Ginástica de Pontevedra obtivo a súa primeira victoria coa actuación de Mario García no salto con pértiga, que superou o listón en 4,70 metros. Neste concurso destacar que non obtivo ningún punto a Agrupación Deportiva Maratón. Con todo, o triunfo nos 400 metros foi para o equipo madrileño, xa que o internacional Marc Ullacfor venceu con certa holgura ao seu máximo rival, Javier Sanz, do Grupo Navarra, e baixando dos 48 segundos. Pero a ginástica contaba con efectivos moi importantes. Un deles, Víctor Gallego, rendibilizou a súa primeira actuación da tarde coa vitoria no lanzamento de disco, superando os 51 metros, case un metro por enriba do segundo clasificado, un dos representantes do equipo navarro. Pero Ourense Academia Postal seguía loitando e obtivo unha nova victoria no salto de altura, xa que Iván Valle superou o listón en un 95 metros. Tamén João María Oculto, da Ginástica de Pontevedra, acadou un triunfo esperado, xa que foi moi superior aos seus rivais. Gañou a longitude con 7,38 metros, facendo só 2 saltos, suficientes para obter a victoria. Non quiso arriscar e reservouse para recuperarse dunha lesión e poder correr máis tarde o 4 por 100 metros. Estaba medio tocado do lumbar, eso non esperaba saltar tan ben, e bueno, enganchei o segundo salto de 7,38, chegoume para gañar, e xa reserveime, xa non fixen os restos saltos para non cargar máis a zona e volver a entrenar con normalidade para a semana. Pero a loita proseguía e o Maratón de Madrid engadía unha nova victoria á súa colleita. Neste caso, nos 800 metros, Ignacio Lagoa impúxose baixando de 1,52. Tras esa carreira celebrouse o 200 metros, proba na que a ginástica aumentou as súas opcións ao triunfo final, xa que logrou a victoria coa actuación de Alberto Salcedo con 22,11. A estas alturas do cuadrangular, a Agrupación Deportiva Maratón encabezaba a clasificación, lixeiramente por diante da ginástica. En terceiro lugar, o Ourense. Despois os navarros, que parecían abocados a ocupar a última posición no encontro. Pero a Academia Postal atopou a libre no triplo salto, ao consumarse unha victoria esperada, a propia de José Alfonso Palomanes, que se foi ata os 15,17, pero suficientes para gañar o concurso.
Con todo, os 1500 permitiron somar uns fantásticos 14 puntos a ginástica, coa primeira e terceira posición dos seus representantes, e que aumentaba as súas posibilidades para o triunfo final por conxuntos. No entanto, a Agrupación Deportiva Maratón non perdía a corda e respondía cun triunfo nos 110 metros valos. O tempo de 14:51 foi o acadado polo gañador David Taylor. No hectómetro masculino consumouse a victoria do favorito, o atleta do Academia Postal Chinedu Patrick, con 10:96, proba disputada con vento nulo. Os temibles 5 km marcha nas ligas de clubs foi un bo botín de puntos para o equipo madrileño, que obtivo a primeira e terceira posición, sendo descalificado un dos representantes do Grupo Navarra. Precisamente no lanzamento de peso produciuse unha das poucas vitorias dos navarros. Conseguiuna Carlos Tobalina, ao acadar 16,81 metros. E foi xustamente nesta proba na que chegaría unha das alegrías para o atletismo galego, o novo récord de Víctor Gallego, que o bateu por dúas veces, primeiro con 16,54 e logo con 16,59 metros. Un gran colofón para o pontevedrés nese dobre actuación co seu club. Pois moi contento porque esperaba batir o récord, pero non sabía cando. Estaba aí, desde o inverno ainda non lanzara nada de peso. Lancei esta semana 2 tiros, dúas técnicas. Encontrame ben, esperaba facelo, pero estas cosas non saben cando. Alégrome moito que fora aquí porque é unha competición moi bonita. Entón alégrome que salir aquí casi na nosa casa, porque xa vimos aquí casi todos os anos. Entón alégrome moito. Nese momento a ginástica xa había posible o triunfo por equipos, máximo dispós da victoria de Gustavo Dacal, que lanzou a xavelina ata case 70 metros. Unha gran actuación e unha gran alegría xa que o segundo representante do maratón obtivo a 8ª posición. Nese punto do encontro, a Academia Postal xa estaba claramente descolgado das dúas primeiras plazas. A loita polo triunfo correspondía á ginástica e ao equipo madrileño. Precisamente o maratón respondeu coa victoria nos 3000 metros, obstáculos por parte de Diego Tamayo. A última carreira individual, os 3000 metros, foi determinante. A repartición de puntos foi satisfactoria para a ginástica, que obtivo 11 puntos por 10 puntos do maratón, a pesar de conseguir o triunfo na distancia, que foi para Mohamed Mahmoud. Xa só quedaban os emocionantes carreiras de relevos, a primeira ao 4% no que calquer cousa pode suceder, e sucedeu. O equipo de Navarra non chegou á meta, é dicir, non puntuou nesa proba. Nese momento do cuadrangular, a Sociedade Ginástica contaba xa con 190 puntos e o maratón con 183. Había 7 puntos de diferencia, suficientes para gañar, quedara como quedara a última proba, os 4 por 400 metros. En efecto, a pesar de que o triunfo foi para o maratón, con gran autoridade, logrando 8 puntos, os gimnásticos acadaron a terceira posición, polo que sumaron 4 puntos máis. Ao final, o club pontevedrés obtivo unha gran victoria, que foi festexada ao grande polos seus compoñentes. Bueno, creo que se ha visto un encuentro de atletismo muy bonito. La gente, por lo menos los de la gimnástica, se han batido ahí con todo su ímpetu y todo su esfuerzo. Y la verdad es que vamos muy contentos porque eso nos da pie a poder militar un año más en División de Honor, y ya van 6 años consecutivos, lo cual para la gimnástica es un orgullo y una felicidad. Y nada, darle la enhorabuena a todos los atletas porque son los causantes de este efemérides que hemos cumplido hoy. Un nuevo hito para la gimnástica de Pontevedra. Primeiro felicitar os dous equipos que se clasificaron, en este caso a gimnástica de Pontevedra e o Maratón de Madrid. En segundo lugar, pues, sentirnos felices por ser terceiros, porque sabíamos que este é o que nos correspondería neste momento, dado que nos faltaron atletas importantes. Entonces, bueno, sabemos que temos que ir ao seguinte encontro, pero ese é a lei do deporte, o que gana
sale deste problema e os que non ganamos temos que intentarlo outra vez. Estamos contentos porque a pesar das baixas que tuvemos e algún fallo que houbo durante o desenrolo da competición, nos quedar de terceiros tampouco é mala nota para nós. Nas pistas do Complexo Deportivo de Monterrei disputouse o pasado domingo día 1 un dos encontros da primeira xornada de Liga Nacional de Clubs de Primeira División. Neste cuadrangular participaron dous clubs galegos, o atletismo femenino Celta xunto ao club local, Ourense Academia Postal. Completaban o cuarteto o atletismo Valladolid e Esnova de Gijón. Na proba dos 5 km marcha traerían un sabor dulce e amargo para o equipo local, Ourense Academia Postal, amargo pola descalificación da marchadora Rocío Carbia e dulce pola gran actuación da súa atleta internacional Lorena Luaces, quen facía unha extraordinaria exhibición do bon momento de forma que está a vivir, parando o crono case 3 minutos antes que a segunda clasificada, a céltica Rebeca Obenza. No lanzamento de martelo, as atletas célticas acadaban un importante dobrete. Sara Rosa gañaba a proba ao lanzar o artefacto ata os 47,37 metros. Pola súa parte, Noelia Ferradanes ocupaba a segunda praza cun mellor lanzamento de 46,34 metros. A proba dos 3.000 metros lisos gozaría dun fantástico nivel. Erea Rodríguez, un valor en alza, avivou o ritmo da proba nos seus comenzos. Logo, as dúas atletas galegas internacionais de campo a través estiveron brillantes. Paloma Llobre da Academia Postal primeira, Esther Navarrete do feminino Celta segunda, deron unha exhibición baixando ademais dos 10 minutos. Bueno, pues la carrera, la verdad es que bien, salimos ya a un ritmo bastante rapidito, pasamos a 3.17 el primer kilómetro. Bien, yo fui resguardada, no quería tampoco tirar porque hace un poco de aire. Y bueno, fui en el grupito, hasta falta de más o menos 650 metros que me puse a tirar. La verdad es que Esther intentó seguirme un poco, pero no consiguió seguirme bien. Entonces yo ya tiré y nada, y hasta que llegué a meta y bien, las sensaciones muy bien, la verdad, me encontré bien. No salto de pértega, triunfo para a ourensana Beatriz Viteri, que franqueou o listón en 3,40 metros, otorgando 8 puntos para o seu equipo. Desiree Rodríguez, atleta do feminino Celta, acadaría a segunda posición nesta mesma proba con 2,80 metros. Posteriormente, no salto de longitude, Leticia Gil do Academia Postal remataba na terceira posición, cun mellor salto de 5,15 metros. Nos 400 metros lisos, vitoria clara para Sara Gómez, do Atletismo Valladolid, sendo segunda Verónica Farias, do Academia Postal, pero sen baixar do minuto. No salto de altura, as representantes célticas Lucía Aragunde e Ana Solla ocuparon o terceiro e cuarto posto, cun mellor salto de 1,55 metros. Na proba de lanzamento de disco, Lidia Fernández do Academia Postal impúxose por enriba dos 34 metros. A segunda posición foi para a céltica María José San Román e a terceira praza para tamén integrante do femenino Celta, Ana Izquierdo. Dobrete nos 400 metros valos para o Ourense Academia Postal. As súas representantes ocuparon as dúas primeiras prazas, otorgando así 15 puntos para o equipo local, Alba Fernández e María García. Tamén no triplo salto, vitoria para Alba Martínez do Academia Postal, cun mellor salto de 11,77 metros, seguida da céltica Lucía Pérez Currás, que obtivo un resisto de 11,59 metros. Posteriormente, xa rematando a xornada matutina, Iria Castro acaparaba as miradas do público presente en Monterrei, facéndose con triunfo nos 800 metros lisos con autoridade. A vitoria na proba do dobre hectómetro foi para Irache Echevarría, do Atletismo Femenino Celta, cunha marca por enriba dos 26 segundos, con lixeiro vento en contra. Rematándose as modalidades de lanzamento, o Atletismo Femenino Celta acadou outro importante dobrete no lanzamento de peso, a cargo de Elena Estévez e María José San Román. Pola súa parte, Verónica Vázquez do Academia Postal gañaba o lanzamento de xavelina cunha marca preta dos 32 metros. Na proba de 100 metros valos, triunfo para Lorena Vázquez do Academia Postal con 15,32. Na carreira de 100 metros lisos, só a velocista do Atletismo Valladolid, María de Frutos, baixou dos 13 segundos con vento nulo. Nos 1500, novo triunfo para Nuria Lugueros, do Atletismo Valladolid, sendo meritoria a segunda posición de Esther Navarrete, tras haber corrido previamente os 3.000 metros. A terceira praza foi para Leticia Fernández. Estas tres mulleres baixaron dos 5 minutos.
Antes da disputa dos relevos, celebrouse unha das probas máis duras, o 3.000 metros obstáculos, pero as atletas galegas non poideron superar en rendimento as atletas dos clubs foráneos, acadando a mellor posición Cristina Esteve, do femenino celta, cun cuarto posto e con un tempo de 11.54. Apretada chegada entre os clubs galegos no emocionante relevo de 4%. O Ourense Atletismo acadaría o segundo posto por detrás do Atletismo Valladolid, sendo o terceiro o Atletismo Femenino Celta. Xa para rematar, disputouse o relevo longo de 4x400. O Ourense Atletismo non puntuou nesta proba por non pasar pola cama de chamadas unha das compoñentes do cuarteto, tal e como é perceptivo. A carreira liderou no Atletismo Valladolid e segundo lugar o Femenino Celta. Vitoria final do encontro para Atletismo Valladolid, cun total de 216,5 puntos, seguido do Atletismo Femenino Celta con 192 puntos. Estes dos equipos poderán loitar polo ascenso da categoría. O club anfitrión, o Ourense Atletismo Academia Postal, acadou a terceira praza con 162,5 puntos, debendo asegurarse a permanencia nas seguintes xornadas. O cuarto clasificado foi o Isnova Gijón. A xornada foi un pouco o previsto, non? Tíamos intención de ser segundos, ao final acabamos ser segundos. Nos pensábamos que o Valladolid iba a ser un equipo máis doado e que o Ourense sería o primeiro. En Margantes non sucedeu así, tuvo bastantes baixas o Ourense a parecer. Bueno, as nosas cumpriron moi ben, as nosas atletas cumpriron moi ben e obtivemos o resultado que agardábamos. Con isto, bueno, xa quedamos, aseguramos o posto en primeira división e a ver agora a próxima xornada con que nos toca e se somos capaces de chegar ao final do ascenso. Hoxe un bo día po atletismo galego, po atletismo español. Nós non tuvemos a sorte, non foi o noso día e temos que intentado de novo na seguinte xornada. Eu comprendo que somos un equipo xoven, o femenino é un equipo todavía facéndose e estas cousas que nos ocurriron hoxe, que son atípicas, pois temos que asimilalas como algo normal. Espero que nos sirva para aprender dos fallos, dos erros. Estou convencido de que no seguinte encontro vamos a consolidarnos nesta categoría un ano máis e traballar para que o ano que vente podamos intentar pasar a división de honra de novo. Tamén o Ría de Ferrol Concepción Arenal disputou un dos 4 cuadrangulares do Campeonato de España de Clubs da División de Honra. Enfrentouse ao Porto de Alicante, San Sebastián e a Universidade de Oviedo, acadando a terceira praza e tendo que esperar a vindeira xornada para asegurarse na máxima categoría do atletismo español. Pola súa parte, o Real Club Celta Atletismo participou en Salamanca nunha das xornadas de Primeira División. Tivo como rivais a Universidade do País Vasco, Vino de Toro e Atlético Salamanca. Acadou unha brillante segunda praza que lle permitirá loitar polo ascenso á máxima categoría do atletismo español. A atleta do Ourense Academia Postal, Lorena Luaces, foi seleccionada pola Real Federación Española de Atletismo para participar na Copa de Europa de Marcha Atlética, na proba dos 20 km. Esta competición disputarase na localidade portuguesa de Ollao o vindeiro 21 de maio. Pois a verdade é que me encontro super contenta, para min foi, bueno, pois unha satisfacción grande, era o obxectivo da temporada. Levo xa, pois eso, é a segunda vez que me convocan. É unha proba moi importante, a máis importante xunto co Campeonato do Mundo da Marcha Mundial, neste caso europea. Encontrarme de novo participando nun evento tan importante, pois o que fai a consolidarme dentro da selección española, importante tamén de cara ao futuro. Hai que recordar que somos tanto Julia como a min as máis xoves e que temos que estar lutando para estar nos grandes eventos internacionais como son as Olimpiadas, os Mundiais. Unha semana máis estamos no concurso de Citius Altius Fortius. Comezamos dando a resposta de cal é o récord galego máis antigo. Este é o de triplo salto de Francisco Castrillo Villar, dende o ano 1974. E o premiado cun vale de material deportivo é Nuria Casao González. Parabéns! E xa damos paso á pregunta desta semana. Cal é o club galego que na actualidade ten actividade máis antigo de Galicia? Envíen as súas respostas cos seus datos persoais á dirección de email citius@fgatletismo.com.
antes das 20 horas do vindeiro xoves. Faremos un sorteo coas respostas correctas e o gañador ou gañadora recibirá un vale de material deportivo da firma Sportzone. Rematamos xa o programa de hoxe. Esperamos que fose do seu agrado. Durante a semana estaremos nas distintas carreiras populares que celebraránse na nosa comunidade. E no vindeiro programa faremos un resumen das mesmas, ademais de outros contidos.